papel da muller, a ver, eu creo que foi cambiando moito nos últimos anos na industria da madeira. Fai uns anos, igual, os postos de mulleres se atopaban máis en postos de administración das oficinas. Si que nos últimos anos se foi diversificando bastante. Nós vémoslo, sobre todo, cando vamos a reunións das asociacións ou xuntanzas que hai do sector, que antes era raro atopar unha muller xa non son directivas ou en postos máis técnicos. E a día de hoxe xa é máis habitual, non diría que o 50%, pero bueno, xa non empeza a ser raro, digamos. Quizás tamén sea un efecto chamada, de que en canto ti ves que hai unhas mulleres xa que acuden a xuntanzas, as asociacións e a isto, vai chamando a outras. E a día de hoxe, quizás no que máis queda por traballar en que aparezcan mulleres no sector é na parte da operativa directa do monte ou de operarias de fábrica, pero xa a nivel comercial, administrativas, directivas, técnicos, xa se ven moitas mulleres.